Nunca lles pasou, amigos, seguro que sí, que tiveron esta conversa de preguntarlle a alguén canto lle costou a mesma chaqueta que levan posta vostedes e resulta que lle costou 100 euros máis barata, por exemplo. Que rabia da iso, non? Eso é horrible, verdade, Bea? Eso, e preguntes, onde a sacaches? E dixo, por internet. Pero como fixeches? Pois puxei nunha subasta. Dixo, pero como é iso? Bueno, pois diximos falar con Marcus Fernández, que é o noso experto en novas tecnoloxías, non tan novas, non? Porque o eBay, que é o portal de poxas máis coñecido do mundo, leva moitos anos entre nós. Este ano gañou, nesos últimos 3 meses, 300 millóns de dólares. Que bárbaro. Cal é o éxito deste portal? Bueno, por unha banda está o feito de que a xente sempre ten a necesidade de comprar e de vender cousas. A parte, por exemplo, agora que está preto Nadal, existe aí unha doble demanda. Hai toda a xente que quere atopar un agasallo original, diferente, e para atopar cousas raras a internet a verdade que axuda, porque non tens por que andar percorrendo todos os mercadillos do mundo para atopar esa cousa original, o sea que para atopar os agasallos serve, pero tamén cando te agasallan algo que non che gusta, tamén é unha maneira de desfacerte das cousas despois. Así sen que se entere ninguén, non? Claro, que serve para as dúas cousas do mesmo sitio. E aparte, a xente de eBay foi bastante espabilada. E aparte de facer de intermediario nas compras e vendas, tamén mercou a compañía que se utiliza habitualmente para facer os pagamentos. Entón, de cada vez que alguén compra algo ou paga con cartos, saca unha pequeniña comisión. E canto máis volume ten... Exactamente. Que é pagar con tarxeta, pero sen darlle os datos á persoa que vende. Claro, é que é unha cosa que fai que sexa moito máis seguro todo iso, porque así un non ten que andar metendo o número de tarxeta de crédito cada vez que fai un pagamento pola internet, porque o único que ten ese número de tarxeta é que se dá unha vez. Entón, unha vez que é transmitido xa, tes un pouco máis de seguridade e, ademais, incluso, segundo foi avanzando PayPal, tamén meteron a opción de facer os cargos na conta do banco. O sea, que sen ter tarxeta de crédito tamén se podría empregar, porque así a xente que non teña tarxeta pois tamén ten unha maneira de facer pagamentos por internet dun xeito pois bastante seguro, porque ata o momento ninguén vulnerou o sistema de PayPal, entón que a xente está bastante segura. Eu estou seguro que hai xente que se perde con isto das poxas a través de internet. Como podíamos resumir a alguén que ten certas nocións de internet, porque hai nas que ter, non moitas, pero algunha hai que ter, como funciona? Pois, nun principio, hai que ir á páxina de eBay. O máis normal dende España é acceder a ebay.es. Entón, unha vez que accedes ao .es, xa aparece en español a interface e te defendes un pouco mellor. O normal é darse de alta como usuario para despois poder facer tantas cousas, pero nun principio para mirar non fai falta darse de alta nin nada, e un pode empezar explorando por categorías, ir vendo por temáticas, electrodomésticos, reproductores de MP3, busca un e ve o que se move por aí, ou utilizando un buscador. O que ten é que unha vez que usamos unha busca, tamén hai que refinar esa busca. Por exemplo, se queremos mercar unha consola Nintendo 3DS, se escribimos no buscador Nintendo 3DS, nos resultados aparecerán os accesorios da consola, a consola, os xogos, e no lateral temos as categorías, temos que ir dicindo, non, eu quero só as consolas, e vas dando. E despois tamén ten unhas opcións, que é que unhas das cosas que ofrecen son poxas, de maneira que tes que andar superando o que queren o que ofrecen outras persoas, pero tamén ten o que chaman compra agora, que en realidad eso xa son como tendas, o sea, teñen un prezo fixado e non podes pagar nin máis nin menos, pagas eso exacto, que así sería o equivalente dunha tenda, e de feito hai moitas tendas pequenas que en vez de montar unha tenda na internet o que fan é vender por eBay. É unha maneira que teñen de chegar a todo o mundo, e logo, claro, aparte destes expertos tamén habería os gastos de envío, que dependen moito tamén de cada produto, e unha vez que faz as buscas, pois tamén miras como envían as cousas, porque a veces queres algo que te chegue en 48 horas, non queres que te chegue en 2 semanas. Eu supoño que hai que ter claro o que se quere comprar e tamén comparar cal é o seu prezo no mercado. Non sei se Easy acostuma comprar a través de internet. Porque mira, estaba agora pensando nisso, eu teño un medo a todo eso, porque eu como as velliñas, eu son como as vellas da aldea, eu teño medo a que me enjañen, ou que deo o número de tarjeta e que me cobren máis do que pon ali, eu teño moito medo. Eu, contamente xa Sebi, o único que comprei foi con David Zamor, que somos como irmáns, e comprei unhas rodas Pocua, pero comprou unha Sel, dou el. Non sei se David querería que isto se fixera público. Non pasa, non lle pasa nada, que eu sabe que, bueno, eu con ele teño problema. O Qua é un coche, non é un animal dos da granxa de Easy. O Qua é unha moto de 4 rodas. Entón, tiña rodas gastadas, e o David, que dixo el Easy, por internet, compramos as baratas. E eu, ai, David, pero tiño medo que me rouben ou tal. Dixo, bueno, tranquilo, fago eu. Entón, el dou el o seu número, fixo todo, despois, cando veu, eu paguei el. Era máis, pero eu teño moito medo, porque eu son dos que penso que coa tarxeta que vai quedar aí os meus datos ou que me van mandar moita fandangadas á casa, eu teño medo. Fandangadas. Precisamente por esas cousas, plataformas como eBay, o que ten é que non é unha tenda, o sea, non é eBay quen vende, senón que venden usuarios. E dentro de cada usuario, cando ves na parte da dereita de eBay, vese o nome do usuario e as puntuacións que lle fan a xente que lle comprou algo a él. E con comentarios. E así van poñendo números e hai que mirar. A parte dinche,
este vende barato, pero outro dinche, me envioume moi rápido. E ti miras ese tipo de información, eso axúdate a tomar unha decisión. Xa, pero ten que ser xente que entenda. Eu digo sempre que se asesoren ben con xente que entenda. Mira, eu pasoume un familiar meu, comprou un billete baratísimo tamén por internet no couso do avión, que todo o mundo sabe como é o tema. Resulta, ai, que barato comprou un billete por 20 euros. Eu, pero como farán? Bueno, pues resulta que non imprimeu, chegou ao aeropuerto, cobraronlle 40 ou 50 euros máis. Resulta que levaba unha maleta, pagou outros 40 ou 50. Ao final pagou 20 veces o precio do billete. Porque Sácate dese demonio. Claro, da letra pequena, non do que chamamos letra pequena. Eu dou a sensación de que vou coller así calquer cousa por internet e que me van levar a casa. Eu xa teño medo. De todos os xeitos, aí podese aforrar moito, porque claro, moitísima oferta, máis oferta que nas tendas. Pero incluso xa hai portais que se dedican ao troco directamente, Sí, hai a varios trocar por aí. unhas cousas por outras. E incluso cousas por servizos, o que convirte incluso en tempo. A ver, hai un pouco de todo. Porque se inventan maneiras distintas de facer negocio, precisamente, pois, cando non hai moitos cartos, pois hai que buscar imaginación e volvese ao bello troco. Pero, bueno, que iso non é o máis habitual, porque a xente normalmente prefire Hai cartos. xente que fala maravillas deso, di que colle realmente unhas gangas maravillosas. Eu teño un amigo que anda moito neso, que agora non vou dicir nome xa por si acaso, non vai ser que da vida como irmán, pero este bueno, tamén é compañeiro. E il colle nese, eu creo que nesa páxina, e colle, pero cazadoras, aparte de marcas coñecidas, que van igual valen 500 euros, e el consigas por 100 euros. Eu lle eso está sendo unha persona morta ou sabe o que trae. Sácate dese. Inciso neste momento porque temos unha chamada. Ui. Non unha chamada para falar de trocos por internet, nin de Ahora venta sale por David, a mí non me internet. nombres. No, ahora é David, non é David. Unha chamada para falar dese paisaxe máis propio do Nadal que chegou hoxe despois de días de tantísima calor, sobre todo nas provincias de Lugo e de Ourense. Temos ao outro lado do teléfono a Teresa González. Hola, boa tarde. Boas tardes. Como estamos? Pois moi ben. E a ustedes? Estamos ben aquí, tan a gustito, como diría o Toureiro. Bueno. Como anda a paisaxe por ali por Pedrafita? Polo paisaxe anda moi ben. Despois de toda a calor deses días de atrás, refrescou isto un pouco e a noite apareceu todo nevado esta mañá. Pero segue nevado a estas horas? No, nevou aí polo día un pouco, pero agora xa parou. Está isto un pouco esclareado e así algo de entre nubes e claros. Pero Teresa, isto non hai corpo que aguante este cambio de temperatura, porque a semana pasada estábamos a 30 graus e cantos graus están aí agora? Están baixo Bueno, cero? pois estábamos a 3 baixo cero esta mañá. E logo agora foron subindo as temperaturas, agora exactamente, fijo non o sei a temperatura que hai. Pero que seu o día un pouco. Total, Teresa, que pasou do bañador, as botas Sí. e a bufanda pouco máis ou menos que nos días, non? Eso, e a chiminea. Xa teñen encendida a cheminea? Hombre, eso xa é o primordial, de aquí, a chiminea. Saben que pensaba eu esta mañán, Teresa? Nos peregrinos. Sí, Os peregrinos deberon levar un susto esta mañán ao pasar polo Cebreiro. Igual non contaban con isto. creo que non contaban con esto. Veunos pasar? Sí, pasar varios, sí, un autobús deles de Elche. Pero xa non están Os as... chavales tamén estiveron por aí na neve, mollándose e disfrutaron Claro. muchísimo. Encantados. E despois xa arrancaron o autobús hacia lo Tresarrio, por aí adiante van. Pero non se necesitan agora as máquinas quitaneves nin Ai, nada, no, esta non? mañá pasaron, pero agora no, está a carretera limpia, sí. E ao Carolo van a pechar xa ou vai... Non, o Carolo ainda seguimos aquí, que non temos outra casa onde estar, Ya non nos queda máis remedio que aguantaremos. Grazas, Teresa, pois a estar ben quentiña aí na casa, Pois mentres sí, ves esa sí. paisaxe tan bonita que é tan bonita de ver. Eso, pois é verdad que sí. Grazas por estar con nos, un Vale, de miquiño. nada, hasta logo, Chao. boas tardes. Adiós. Temos de todo. Isto sí que non hai en eBay. Que si, no, esto non se Compoxa. pode mercar, nin trocar, nin nada. Isto é xenuíno Nin deste compoxa, nin tempo que temos sempoxa. aquí. Marcos, entón, que máis consellos se pode... Eu teño unha pregunta, Sí. que a tiña por aquí nunha Faga, por tarxeta. favor, señora Teño unha pregunta, Manjón. unha cousa que eu non sei para que serve. Di que son os snippers? Eso quixera saber eu. Son uns instrumentos que permiten que poxen por nós, non? Hai un pouquiño de todo. Hai moitos mecanismos para traballar. Que, de feito, unha das cousas que tendemos a ignorar é que existe, en plataformas como eBay, xente profesional de eBay. Hai xente que a súa única actividade é comprar cousas buscando as gangas para vendelo un pouquiño máis caro. Ou incluso tamén hai xente que se dedica a ir a locais de segunda man con lectores de códigos de barra para poder comprobar o prezo de mercado dun produto e así van mirando onde hai unha ganga e despois o venden na internet para sacar esa diferenza de prezo. O sea que aí a verdade é que hai moita imaginación e hai xente tamén que se dedica pois a automatizar todos eses procesos, teñen ferramentas para Que poder espabilaos. colocar todo Hai iso a venda. pilladillo, O sea que a verdade é que traballamos e logo hai xente que fai trampa, que eles mesmos, Como en todo. con outra identidade, poxan tamén
Pa que lle suban o para precio. subir os prezos das Claro. cousas. Ala. Hai o que pasa que tamén hai a típica pillería de esperar o último minuto, pero se tes moito interese por unha cousa, a veces non compensa porque no último minuto hai demasiado Pérdelo. movimento, pérdelo. E iso non xa che dá facía tempo miña nai a cando vendía un subir. becerro. Viño o tratante e dicía miña nai, se vas dar menos de 50.000 pesetas, xa podes marchar. E non lle daban nin 20. Era xa ofrecía 50, e dicía, bueno, por non 60. Bueno, quedas apuntado. Outro, e non mo marques, Esa era a pillería. Gracias, Xa vai ter. Marcus, por estar hoxe con nos Veña, na Solaina. ata outro día.